Hola queridos amigos, hola queridas amigas, bienvenidos, bienvenidas de nuevo a mi canal de YouTube Idiomas Ralfer, donde podéis aprender, practicar y perfeccionar una lengua, un idioma. Por ejemplo, en el vídeo de hoy, íbamos a practicar galego, efectivamente, galego. Y para eso, tengo el siguiente tema, a familia, a miña familia, a vosa familia. Imos conversar sobre este tema tan interesante, a familia. Para conversar, nada mejor que hacer preguntas y responder. ¿Podéis vos responder a siguientes preguntas? Sí, seguro. Imos aló, veña. ¿Tendes vos a boas? ¿Viven ainda os vosos avós? ¿Viven ainda as vosas avoas? ¿Tendes un pai? ¿Tendes un anai? ¿Cómo se chama o voso pai? ¿Cómo se chama a vosa nai? ¿Tendes irmáns? ¿Tendes irmás? ¿Qué fan os vosos irmáns? ¿Onde traballan as vosas irmás? ¿Tendes fillos? ¿Tendes fillas? ¿Qué idade teñen os vosos fillos? ¿Qué idade teñen as vosas fillas? ¿Tendes tíos? ¿Tendes tías? ¿Onde viven os vosos tíos? ¿Onde viven as vosas tías? ¿Tendes curmáns? ¿Tendes curmás? ¿A qué se dedican os vosos curmáns? ¿Traballan as vosas curmáns? ¿Tendes sobriños e sobriñas? ¿Cómo se llaman os vosos sobriños? ¿Cómo se llaman as vosas sobriñas? ¿Tendes netos? ¿Tendes netas? ¿Qué idade teñen os vosos netos? ¿Qué idade teñen as vosas netas? ¿Están os vosos irmáns casados? ¿Están as vosas irmás casadas? ¿Cómo se llaman os vosos cuñados? ¿Cómo se llaman as vosas cuñadas? ¿Estades vos casados? ¿Estades vos casadas? ¿O estades solteiros e solteiras? ¿O tendes parella? ¿O estades separados, separadas, divorciados ou divorciadas? ¿Ou sodes viúvos ou sodes viúvas? Bom, estas son as preguntas que se poden facer sobre o tema da familia, unha conversa sobre o tema da familia. Sí, entón agora eu vou falar da miña familia, un pouquiño da miña familia, vale? Para que coñezades un pouquiño máis da miña familia. E despois, se queredes, vos podedes practicar a falar da vosa familia, a describir a vosa familia. Vale, escoitade como falo eu, como describo eu a miña familia. Sí, imos alo. Entón, xa sabedes que eu, perdón, que eu son de Cádiz. Cádiz é unha provincia en Andalucía, unha rexión no sur de España. Eu nací en Cádiz, fai 52 anos, moitísimo tempo xa, xa moitísimo fai. Nací en Cádiz, mas toda a miña familia, prácticamente toda, casi toda a miña familia é de Galicia, sí, de Galicia. E moita é de un poviño que se chama Noia. Noia é un pobo na costa de da Coruña, unha provincia de Galicia, e casi toda, moita familia é de ese pobo e de esa provincia. Entón, a miña familia casi toda é de Galicia. Eu, cando era pequeno, coñecín a miñas avoas, a nai de miña nai e a nai de meu pai. Mas non me lembro de meus avós. Non me lembro, era moi pequerrecho, era pequeno. E non me lembro, si me lembro de miñas avoas, non me lembro dos meus avós.
O meu pai xa falleceu, fai 10 anos, 10 anos que morreu. Entón a miña nai é viúva, mas a miña nai aínda vive. A miña nai vive en Noia, en un pobiño na costa de da Coruña, a preto de Santiago de Compostela, a 35 kilómetros de Santiago de Compostela. Entón miña nai aínda vive, é unha señora maior, mas aínda vive, afortunadamente. Eu teño dous irmáns, teño dous irmáns que son maiores que eu. O maior de todos vive en Cádiz tamén. E o outro irmán vive en Galicia. Este segundo irmáns está casado e ten unha dona. E o meu segundo irmán ten un fillo e unha filla. Sí, son os meus sobriños. O meu sobriño é a miña sobriña. De acordo? E agora, ali en Galicia, sí, teño moitísimos tíos e tías e primos e primas, vale? Tamén teño unha prima en Suiza e un primo en Inglaterra. Os galegos estamos por todo o mundo. A miña familia máis próxima. Eu estou agora mesmo, estou divorciado, non estou casado, estou divorciado. Mas teño dous fillos excelentes, xemelgos, son preciosos e teñen 12 anos. Xa non son tan nenos, xa son grandullóns, grandotes. Só teño dous fillos xemelgos, Aldo e Gael. Son os meus tesouros, vale? Entón, isto é máis ou menos un pouco da miña familia, unha pequena descripción da miña familia. Vos podedes agora falar da vosa familia en galego? Podedes responder as preguntas do principio? Vale. Si queredes practicar comigo en galego, xa sabedes, idiomas Ralfer. O canle de YouTube, idiomas Ralfer, si queredes suscribir, e tamén na páxina de Facebook, idiomas Ralfer. Se vos gustou este vídeo, xa sabedes, se queredes suscribir, tamén. Veña, pois nada, isto foi todo por hoxe, por o tema da familia, esta conversa no tema da familia. Moitas gracias por a atención e ata logo. Chao.